Que que é un escenario? Pois son as diferentes situacións que se darían en función dos diferentes ritmos de contaminación que sostenga o home de aquí a un futuro próximo. É dicir, contaminar a un ritmo máis reducido ou contaminar a un ritmo crecente ou máis rápido, como aconteceu a toda agora, que houve ritmos contaminados poucos na era preindustrial e Un ritmo en los que países emergentes ahora mismo están contaminando muchísimo, ¿de acuerdo? Debido a que, a que se están industrializando.